Vou facer a primeira comida en Tokio, a primeira comida de verdade, porque onte cei nun 7-Eleven. Vai ser ramen, por suposto. Let's eat some ramen. Ya estou sentado, a verdade é que non sei o que pedín. Só hai ramen aquí, así que non hai perda, pero fixen a técnica de pedir o que pediu a que iba diante de min. E máis un té. Entón pedín este té, o ramen que van traer agora, e me costou 1680 yens, que son menos de 10 euros. E aquí estou na barra, temos un sitio para cada un. Son sitios individuais e aí está a cociña. O que está sentado ao meu lado está sorbendo os fideos como manda a tradición. Creo que aquí debo a educación facer eso. Son de setas. É bastante pesado o ramen, en que, bueno, a porción era normal, tampouco era unha animalada. Podías pedir máis fideos se querías, podías pedir máis do que quixeras, pero creo que xa chega bastante grasa e sodio, e creo que van caer uns poucos nos próximos días. Agora estou indo a ver creo que un templo. Fixadevos como vai todo o mundo pola esquerda. Había o arco este de entrada e xente como cando se agacha. Outro tori. Estes barris de sake foron doados pola industria do sake para honrar ao emperador Meiji. Estamos no templo Meiji. Aquí hai uns barris tamén da industria do viño. E ao parecer este templo que vou ver agora é bastante reciente, aínda que parece todo tan tradicional, é realmente do século XX. O que pon nos cartéis, o que estou lendo mentras entro, é que este emperador é coñecido por potenciar a industria de Xapón e por iso hai estas homenaxes da propia industria, neste caso alcohólica. Parece que debeu potenciar esa parte da industria porque os que están presentes aquí son o sake e o viño. Unha das cousas que máis me gusta desta praza, aparte do edificio en sí, é realmente esta pedazo de árbore que hai aquí, que non sei se se verá no vídeo grande que é, pero é que é enorme. Parece que está rapada para que quede tan circular, pero debe ser así. Esta é a entrada. Here I have to be quiet. That guy is holding
design. Teño que estar caladiño aquí e non se pode gravar, así que vou parar. O que fan aí detrás de min é mirar para dentro do patio ese, logo agáchanse 2 veces e logo dan 2 palmadas. É unha forma de rezo, entendo. Aquí a xente escribe unha mensaxe e o deixa nesta caixa con algo de doazón e logo supoño que convirten nesta ofrenda. Bueno, supoño que é o que escribiron directamente. Non entendo moi ben porque escriben nun papel antes. Aquí está a xente escribindo nun papel, méteno aí e logo aparece aquí, pero non sei quen escribe na madeira porque claramente está escrito con letra diferente en diferentes idiomas. Son cousas diferentes. Para poñer o da madeira hai que comprar a madeira antes e logo escribir directamente na madeira, o sea que o papel e a madeira son cousas diferentes. Parece moi común facer cola para sitios populares. Me parece que antes pasei por aquí había I'm Donut, ese é o nome da tenda, e ese toda a xente esperando. Vamos a botar un vistazo. Deben ser vos. Despite the crowds, it feels pretty quiet everywhere. A pesar de toda a xente que hai en todas partes, se vai bastante tranquilo. Pode sempre sair a unha rúa que sexa paralela ou perpendicular e xa non hai tanta xente. Agora mesmo estou nun distrito como de roupa, de tendas de roupa, hai un restaurante. Bueno, esta tenda en concreto de flores. Flores en el corazón. Unha sombrería, aquí venden chapeus. De feito sí que venden chapeus. Unha sombrería, aquí venden chapeus. Estou a medio camiño entre dúas zonas comerciais
moi concurridas o Motesando e Shibuya, onde me dirixo, e as rúas polas que estou pasando son totalmente tranquilas, residenciais, recordan un pouco as rúas de Xinjiang, porque algunhas teñen estes muros que saían na serie cos portais das casas e tal, xusto ahora non, pero bueno, son casas, hai algúns que son bloques de pisos, hai outros que son casas, algunha cafetería. O que se ve é que non hai coches aparcados na rúa, hai estes parkings de cando en vez, de pago, e logo hai casas que si teñen a súa pequena praza como esta. Xa me estou achegando ao paso de Shibuya, como un Times Square de Tokio. Mira, xa está cruzando a xente. 渋谷の皆さん、こんにちは。ホテルルミネ東京ベアを運営しているのはスターツグループのスターツホテル開発なんですよ。スターツ、お店の皆さん、スターツ。Imos detrás do mago este. Ostras, veñen de todos los lados. Uy. Joder, esto é como a India. E ademais vai todo o mundo con móvil. Como a min. Uy, sorry. Un pouco caótico para o meu gusto. Aquí esta escultura de Hachiko creo que se chama, o can Akita Inu, pode ser, a raza, era o can leal, o que non abandonaba o dono, creo que era o can que volvía pode ser que non me sei a historia, creo que era un can que volvía a estación a pesar de que o dono morrera ou algo así.